Un destes colectivos é a Asociación Francisco Lorenzo Mariño, en Aguiño, Ribeira, que ven de poñer en marcha unha iniciativa a través da cal pretende manter entretidos os nenos estes días. A proposta ten ademais outra finalidade, como é contribuir á concienciación para non propagar a enfermidade, quedando na casa. A actividade consiste en que cada neno debe realizar un debuxo co lema "Eu quedo na casa", para posteriormente colgalo nas redes sociais e tamén na fiestra ou na porta da súa vivenda. Aqueles que o desexen poden enviar aínda as súas fotos con nome, apelidos e teléfono ou enderezo electrónico da asociación e verán publicados os seus debuxos. Outra das opcións que está a ter unha aceptación entre os pais é tamén a formulada pola empresa Arenaria, que desenvolve a actividade extraescolar de ciencia divertida en varios centros de Ribeira, Rianxo ou Dodro. Nela ofrécese aos cativos unha proposta para estes días de cuarentena a través da súa propia páxina web. Pois ocorreusenos habilitar un espacio na nosa páxina web a través do que deixar materiais, do que deixar información de divulgación científica, no que deixar pois unha serie de propostas coas que non só os nosos pequenos e pequenas científicas, sino os adultos, as familias, pois poidan nestes días de aillamento entreterse. Por exemplo, hai un espacio de experimentos e de retos científicos que imos a ir colgando diariamente e temos tamén un espacio ao que chamamos gotitas científicas, no que cada día imos a deixar unha lámina con información pois que consideramos que é de interés, que o mellor no día a día, pois se non somos do eido científico ou se non temos esa curiosidade, pois non nos imos a preocupar de querer saber sobre isto, pero que entendemos que pode ser curiosa para todo o mundo. Por exemplo, hoxe subimos unha lámina pola mañá sobre por que choramos cando cortamos cebola. Despois temos tamén actuacións para que os menores e as familias poidan interactuar con nós. Por exemplo, deixámoslles materiais descargables, láminas, actividades pois relacionadas coa natureza, cos animais, etc. E animamos a que participen, a que se informen, a que coloreen esas actividades ou esas láminas e a que nos envíen unha foto deles participando. Estas son só dúas opcións, pero hai máis. O único que se precisa é exprimir un pouco máis a cabeza e imaxinar. Os nenos seguro que o agradecerán.